Continuación sobre Cristiano. Ramón Chao, como sabedes, naceu en Vilalba no ano 35 e creouse tocando o piano na fonda que representaban os seus pais, onde adoitaban parar de paso pola vila Cunqueiro, César Emilio Ferreiro e outros escritores da época. Sendo bolseiro polo Concello de Vilalba e a Diputación de Lugo, trasladouse a Madrid para estudiar piano, armonía e bacharelato. De Madrid foise a París, cando contaba 20 anos de idade, con outra bolsa do goberno español. Na capital francesa fixose xornalista, entrando a traballar en Radio France porque falaba galego, segundo confesa. Non mal que non dixexe foi un herexe do século IV, porque este é moito. Incluso entre nós foi un herexe. Non foi herexe. Non foi herexe. Cando Prestigiano vivía, a ortodoxia non existía. Existía cada grupo de cristianos que se reclamaba de Xesús, etc., esos elexían a súa xerarquía, os seus bispos e todo eso. O que pasa que Roma e o Imperio querían crear un centro que aglutinase a todos os que iban a ser católicos, pero ainda non eran cristianos, para ter unha forza que reforzase ao Imperio Romano decadente ante a invasión de, dos bárbaros. Entón, Prisciliano, por que lle teña eu tanto apego a Prisciliano? Eu, cando era pequeniño, tiñamos un hotel, como dixe, non sei quen dixo aquí, ali iba Cunqueiro, Torrente, José Manuel Ferreiro, José María Castroviejo, que non quero esquecer, e tantos, e eu César Emilio, e eu nadei neso, esa foi a miña universidade. E o meu pai sempre sacaba a relucir o tema de Prestigiano. E sempre, porque sempre tiña para rematar as súas, digamos, argumentacións, dicindo, eso o dice Unamuno, decía, en andanzas por España e Portugal, dice, no creo que haya un español medianamente culto que crea que Prisciliano, que Santiago está en Compostela. Es Prisciliano. Entonces xa apabullaba a todo o mundo. Cando eu xa fun madurando, e xa fun madurando a relación con meu pai, morto xa, dixo, vou escribir a vida de Prisciliano en honor e en recordo do meu pai. E así foi. E eu tiña, preparei todo o itinerario, leí moitísimo, un itinerario desde París até aquí, por o Camiño de Santiago, que fixeu máis? Xa tiña reservada todas as etapas nos hoteles do Camiño, e dous días antes escríbeme o meu fillo Manu, que estaba en España, estaba por Ávila, non, por Teruel, por ali, en moto. E o meu fillo Manu estaba por o chan, porque foi cando a ruptura do grupo Mano Negra en Colombia, e ele estaba desfeito. E díxome, chamoume a París e dixo, papá, que ha de estar primeiro? Vou aí a Santiago, a isto. E dime, oi, papá, podo ir contigo? Porque presiento que mi salvación está en Cali. Entón, dixe, pero, entón, cambiei todo o itinerario, xa non quixen vir polo camiño, sino por un camiño que eu supuxen que era o de Prisciliano. Con todas as miñas lecturas, sabía que en Tours estuvera con San Martín de Tours, que pasara ali, bueno, que San Martín tamén, Martiño era medio tamén herexe, considerado pola Iglesia medio herexe. E ali aprendeu moito,
pasé por Burdeos, donde estudió con un gran maestro que era Alpidius, e con su mujer, que era Eucrocia. Bueno, después a mujer morreu con Prisciliano también decapitada. Hubo una persecución terrible contra los priscilianistas, sobre todo en Europa. Porque, bueno, en España, en Galicia estaban muy asentados. Por eso, este Sulpicio Severo, o historiador, conta que, primero, atacaron a Prisciliano a instancias da Iglesia e tal, pero despois, entre tanto, un generalote romano que estaba loitaba en Gran Bretaña e era galego, era Máximo. Máximo dá un golpe de Estado, emperador, entón, él necesita os prisciliaristas, porque os outros xa o tiña a Iglesia que quería ser oficial. Entón, para congraciarse cos prisciliaristas, deixanlles desenterrar os mártires de Tréveres, e, según Sulpicio Severo, traenos a un lugar de Hispania. Lugar de Hispania, cal podía ser? Galicia, porque os cinco bispos de Galicia eran prisciliaristas.